Dicía que non ia falar de galeguismo, pero teño que contar un conto da estreleira. Desde Zizek, desde a idea como Zizek explicou a simboloxía nas ideoloxías. Isto é unha estreleira. Isto é un peto ca estreleira. A bandeira independentista galega. Dun tempo para aquí, comecei a ver unha bandeira, unha estreleira, que vai como se fose a bandeira arcoíris, non? Do movemento queer. E xa non sería o branco, senón que estaría a banda e a estrela montada na bandeira arcoíris, e esa fusión galeguismo, independentismo e movemento queer. A min, digo de verdade, as primeiras veces non me chamou a atención, pero ao vir lendo a Arendt, que Arendt tamén falou, non, da simboloxía e todo isto, e xa lera a Fron tamén falou desta simboloxía, veu unha idea de Zizek que é moi guai, é un pouco mala de explicar, pero é moi metafórica. E levoume día tarde para tentar atala, porque ademais sí que me gustaba ter o vídeo para min, por aí colgado, que eu, e a quen lle interese esta idea das fusións da simboloxía. Zizek falaríanos de significantes flotantes, que son esas enerxía simbólica, esas ideas que non son ideoloxía, que son ideais, que neste caso sería os da teoría queer, non? Esas ideas poden integrarse en calquera discurso. Son moi ideais e realmente desexables e caben en calquera discurso. Esa idea de diversidade, inclusión, pois cábenos no ecoloxismo, cábenos no socialismo, cábenos no feminismo, cábenos no nacionalismo, neste caso. Poden adherirse a calquera movemento, que era a idea tamén que falei noutro vídeo xa. E despois estaría a estructura simbólica. Estes significantes flotantes van buscar unha estructura a que se adherir, porque aínda non hai ideoloxía e non hai estructura e contexto, só hai ideais que nacen nesa teoría que ademais, eu digo sempre, está moi ben. E aquí Zizek explicouno como o soño freudiano. O soño freudiano, explicación sempre cutre da miña parte, é ti estás soñando e de repente entran cousas ao teu soño e ti o que fas é reinterpretalas dentro do soño que ti xa tiñas. Ti intégralas aínda que non fagan sentido. E isto, se algunha vez tivestes un destes soños que de repente estás oindo un ruido porque che están timbrando e ti intégralo ao soño aínda que non faga sentido, non? A estrutura simbólica aquí sería o galeguismo. O galeguismo é certo que ten estructura, pero ten unha falta de contexto porque o galeguismo non gobernou aínda. E ademais, se falamos de soño freudiano, o galeguismo e o independentismo é o soño galeguista. E que ademais é mallao aquí. Sería o soño galeguista e a estreleira é unha bandeira non oficial, non institucional. Logo, está aberta a incluir novos ideais. En principio está aberta porque ti non precisas nada para coller unha estreleira e modificala, porque non é oficial. Podes poñer o que queiras, reinterpretala e facer o que che dé a gana con iso. Nin sequera ten un tamaño definido. E aquí chega.
se agora somos galeguistas, nacionalistas, independentistas, pero nós abrazamos estas novas ideas porque non as sentimos extrañas, porque ao final son ideas de, pois xusto, diversidade, inclusión, dereitos, liberdades, encaixannos nesa estructura que nós temos. E fusionase, aparece esta nova estreleira, que de entrada podes dicir é inofensiva, non? Non pasa nada. Precisamente, se non é oficial, sabes, non hai... Primeiro, non hai que decidir nada para modificala, pero tampouco se pode reivindicar que nada é ofensivo sobre dela, máis aló do simbólico, non? E aquí é o que digo eu, é unha cuestión de ética, e do amor que ti teñas polo símbolo en sí, que, Dios mío, é que non quero dicir que non vale nada, pero non vale nada. É total, é todo simbólico, sí? Vale, ok. Si seca isto chamaríalle o marco ideolóxico latente. E si que é latente, porque está latente esperando poder acadar ese soño de independentismo, de gobernar o país e poder dicirse nación e todo isto que non se pode. O seja, marco ideolóxico latente, que acollen estes significantes flotantes e reinterprétaos dentro da súa estructura ideolóxica. Iso que diste, non é nada, dá igual, fixeron unha bandeira que isto non é oficial e poden facer o que lle dé a gana. Efectivamente. Mais sí que ten un significado simbólico moi potente. Reinterpreta unha bandeira que é un soño. Isto faise desde dentro do galeguismo, que tampouco, sabes, non estou aquí dicindo, que a min pareceme sobre todo curioso, digno de analizar. Poderíamos dicir que aquel signo de soberanía política, de algunha maneira, a ver, aquí, cada un, a simboloxía é precisamente para interpretar, pero pasa a ser un símbolo de apertura a esas ideas globais, non? De modernidade, de pluralidade e de integrarnos en algo máis grande, xusto un pouco que é o que diría Zizek, é que unha ideoloxía triunfa cando aquelo que a contradice é como se a xustificase, é como se o argumento, sí, non, é que somos plurais, acollemos, estamos abertos ás cousas de fora, sí, que é un pouco contradictorio porque é como, non, queremos a soberanía porque é o de fora que nos coloniza. Zizek diría que unha ideoloxía triunfou cando aquelo que a contradice pasa a ser un argumento que desde dentro da propia ideoloxía se usa para interpretala e defendela. É curioso. E isto é así un pouco a curiosidade, que eu creo que está un pouco atrapallado, porque non é tan fácil. Eu creo que é das cousas de Zizek máis difíciles de... A ver, unha vez que entendes, porque esta é unha cousa, eu entendo, outra cousa é se a dou explicado. Unha vez que entendes, é bastante... Ti podes vela, non? Pódelo ver claramente. Soño freudiano, soño de Breogán.